Repasamos lo acontecido. Novetanzos Deportivo B. Un Deportivo B que ahora mismo es sexto en la clasificación. Que podría chegarse a esos cuatro primeros puestos, ainda que hoxe estuvo a piques de quedar descartado, porque o Betanzos situouse cun 2-0 no marcador que fixo provocar esa reacción do equipo de Tito Ramallo xa moi ao final do encontro. Os goles do equipo local de Álvaro e de Xoel en 15 minutos situaban esa cómoda vantaxe para os locais, pero no segundo tempo chegaría a reacción fabrilista. Víamos de Tito Ramallo que quedaban sen posibilidades de entrar na loita polo ascenso. En este lanzamento de falta e co erro do guardameta, Juan Carlos lograba recortar esas diferenzas no marcador. Pese a iso, Betanzos aguantou ata os últimos momentos do partido, nos que o Deportivo B acabaría conseguindo dous tantos para darlle a volta ao marcador. No minuto 87, chegaba esta acción co gol de Lemos. Aí aparece no segundo. Topao para marcar. Empatado o partido nese momento, 2-2. E xa no minuto 90, o 2-3 que lle segue dando esas opcións aos fabrilistas de loitar polos 4 primeiros postos da clasificación. O gol definitivo de Cubí. Pois sí, señor, meritoria campaña do Dorneda. Si está a clasificación, Ourense líder 64 puntos, 3 de vantaxe sobre a Londras, terceiro do Cerceda, cuarto, Pontevedra. Teñen opcións, o Racing Vilalbés e algo menos, algo máis longe, o Deportivo B, pero a 5 puntos do equipo Pontevedres. Por abaixo, as Pontes e la Lín 30, Areas 28, Betanzos 26, Sanxenxo 23 puntos.